Esta estampa cos agucios en flor dase poucas semanas ao ano. Manuel amósanos en Taboada unha das chousas do municipio máis poboadas con este arbusto, o que se emprega para facer as tradicionais fachas. Este foi un ano bo no seu crecemento e pódense ver prados cheos deles como este. Agora xa o agucio está alto, está máis ou menos da altura normal e agora xa está empezando a ter flor. Cando a flor marcha vai facendo, quedando estas boliñas e despois ao estar todo en bolas é cando seca. E despois nós no final, no mes de agosto, máis ou menos, os arrancamos xa cando están secos. Nun mes e medio, aproximadamente o agucio pasará a ter estoutro aspecto. Cando están secos, os veciños de Castelo recóllenos para elaborar as fachas da queima, grandes teas que poden acadar entre os 8 e 9 metros de altura. Os agucios son o combustible perfecto para elas porque arden con facilidade e manteñen a chama durante moito tempo. Para unha soa facha precísanse miles. Para facer unha facha así un pouco grande, sobre 5.000 agucios, máis ou menos. E se quere facer unha moi grande, algún chegou a facer unha hasta de 7.000, pero bueno, con 5.000 xa se fai unha facha ben boa. Seguindo a tradición, o día da queima os veciños colocan en círculo no antigo castro de Castelo máis de 30 fachas como a esta. Cando chega a medianoite, acéndenas e comeza a festa dentro do cerco a ritmo de música tradicional. E iso produce algo diferente, algo espectacular, ver tantas fachas ardendo e no medio a xente mirando como arde. Son moitos os veciños e visitantes que asisten a este espectáculo ancestral, do que se descoñece a súa orixe, pero do que se ten constancia desde hai miles de anos. É unha festa moi singular, no cal é a única en Galicia que se celebra con este tema da queima das fachas, e polo tanto, supón que moitos en todo Galicia, parte de fora de Galicia xa se conozca a Taboada polo que é a festa das fachas, non? Pero para ver o ceo de Castelo iluminado nesta festa de interese turístico galego, teremos que agardar ata a noite do 7 ou 8 de setembro, véspera das patronais no municipio.